Ola, chámome Amador Castro e a Editorial Xerais pediume, por favor, que se eu quería colaborar nunha iniciativa na que escritores lemos un pequeno fragmento da nosa obra e aceptei encantado nestes días nos que algúns temos a sorte de estar pechados na casa, mentres outros están coa incertidume de ter que traballar para nos fornecer de alimentos ou para cuidar dos nosos enfermos. Así que, se queredes pasar un minutiños coa miña obra, Xangai a Barcelona, vou vos ler un pequeno fragmento. Aprendín nun tanatorio que non hai que ser nunca o último en chegar, tampouco o primeiro. Por fortuna, neste xa hai xente abondo. Xente que o paso dos anos dotou dunha máscara sen o glamour das de Venecia. Carautas de quilos, de engurras, de canas ou de lentes a modo de anteface. Aquel calvo levaba hai máis de 30 anos crista de cores. A do pano pirata cubrindo os efectos adversos da quimioterapia era envexada polos seus longos caracois. Ninguén recoñece ninguén se non houbo seguimento. Quero dicir, se non houbo unha identificación física continuada fora das redes sociais. Mergullado no grupo quedo disimulado. Unha lastra no medio dun chan de lastras. Pero se chego ao primeiro, son o soldado do cambio da garda. Aquel para o que ollan todos os turistas. E se son o derradeiro, dou tempo a que, xa de lonxe, recompoñan as miñas liñas de expresión, a que lles dean color e forma aos meus cabelos murchos e cincentos, e alguén acabe por creer adiviñar quen son. Alguén que, por algún motivo descoñecido, deixa de atender a conversa do grupo no que está integrado e aparta a mirada. De todas as persoas que o arrodean, vaise fixar na miña face e pon cara de sorpresa. O que ven despois xa se sabe. Deixa o grupo e comeza a camiñar na miña dirección. Detense diante de min. Sobe as lentes de sol por riba das cellas. Pecha un pouco os ollos facendo como que pensa. Tensa a boca para que non escape o que está na punta da lingua. Ergue un dedo acusador para que saiba que a cousa vai de min, da miña persoa. Ti es o... Ese o queda suspendido no tempo, agardando a miña resposta. O silencio incómodo, e sobre todo o dedo acusador, obríganme a responder. Orlando. A boca deixa de estar tensa para debuxar un amplo sorriso de vitoria. Un xa o sabía visual, acompañado dunha man tendida que precede o inevitável Orlando, que tal? De puta madre. Entusiasmo de vendedor é o que compre neste enterro. Graciñas por me escoitar e que vos sexa leve o confinamento.